coa xente que gostaba historias. O meu avó paterno era digamos, un personaxe. Era un personaxe, chamabanlle Don Pepito, e pois compraba caballerías pos castellanos, compraba caballerías para cando fixeron o ferrocarril de Zamora, e era moi conocido. Un anos despois que me pasou un detalle en Valencia, en Zamora, que íbamos por ali en sexto de excursión, e estábamos tonteando por ali, como éramos pequenos, e veu un señor, e dixome, eu levaba a carteira, sempre levei aquí atrás, e tal, e dixome, garda a carteira, porque aquí hai carteristas, e che poden roubar a carteira. Digo, non, que me vai recortar a carteira? Digo xo eu que gardes a carteira, e digo, non, mira, vamos a ver, iba a roubar a carteira eu, que eu son carterista, pero oín que era de Chantada, e de Chantada tuve un grande amigo que era Don Pepito. E eu, Don Pepito era o meu avó. Bueno, isto foi tremendo, empeñouse, se quedábamos ali, e me levou por todos os puticlubs de Zamora. Eu con 16 anos. Pero, digamos, nese sentido, o meu avó era... morreu cando eu tiña 5 anos, e non teño unha percepción clara, pero era un home con as barbas longas, un home que non iba á misa, un home, digamos, intuín que era moi peculiar, non? Nese sentido. E, ademais, eran trolas, o que se chama trolas, porque algunhas das persoas así vellas e tal, cando presentei o libro, digo, eres igual co teu avó, mira que e te inventas cousas e tal. E se cadra o xeito a cousa de contar, eso de fabular, de contar cousas, pois pode virme de aí, de familia, e sobre todo eso desde pequeno, oír contar historias, e que moitas, despois de, cando che lein o libro, digo, non, pero que eso xa o contaba o teu pai, eso tal, non te das conta, non sabes donde bebeches todo eso que tes. O de Pucheiro eu viño ao seminario, e resulta que do seminario está antes o meu irmão, que despois o botan, que se chamaban Pucheiro. Antes está o Guerra, que era tamén unha parroquia, que hoxe o arquitecto municipal de Ourense, que tamén era Pucheiro. Antes hai outra persona que eu non sei, o conocín ainda hai 6 ou 7 anos, que era Pucheiro, que tamén era de Chantada. E, bueno, eu, como iban votando, foron heredando cada un que chegaba novo, e votaban a outro, heredaba este o pucheiriño, o pucheiro pequeno, etc, etc, e a min quedoume, cal é o couso? Daquelas votaron non son a cousa, e eu descalo do seminario, e me presento, xogo fútbol, me rompen unha perna, estou na cama, teño tempo de ler, teño tempo de escribir, e é cando a Caixa Provincial de Lugo fai un concurso de narracións, de narracións. Eu preséntome e tiña que poñer un pseudónimo, e eu poño o pseudónimo de Pucheiro, e levei o primeiro premio de narracións da cousa, e despois, digo, bueno, pois uso eso, e cando empecéi a escribir no Progreso, eu empezo a escribir aos 14 anos do Progreso, e empezo a escribir na Táboa Redonda, e acórdome a primeira vez que veño desde Chantada, que un rapazo ese de 14 anos é impensable. E collo unha directa, viñome aquí, ao Progreso, a Rúa do Progreso, e digo, trae un artículo para publicar. E me manda Ángel Foley. E lle levo o artículo a Ángel Foley, e tal. Ángel Foley, mira, claro, un artículo en galego, ademais daquelas, e o Ángel Foley di, home, tal, pero tens que darlle unha volta, tal. Non, xa lle dei, tal. Bueno, pois vamos publicar. E publicou o primeiro. E despois, viñen 2 ou 3 veces, pero despois, algúns dixo, estes son moi malos, pero el publicou un maquil. Eu, pois, era malísimo, e tal, pero bueno, eu estaba, claro, abríndome unha cousa, eu quería expresarme aquela cousa, que xa levara o premio ese, de narracións e tal, e bueno, empecé a publicar do Progreso, e despois tuve moito tempo que eu facía as crónicas de Chantada de fútbol, firmaba a Ángel, pero que nas facía era eu, e a facía en galego, e o Progreso publicaba as crónicas en galego, que eso era inaudito.
E cando contas por aí, non, era certo. Era certo, bueno, tuve outro jaleo que cando eu publiquei un artículo dicindo que o Gran Capitán era de Chantada, e do Progreso estaba Vocelo de director, e resulta que bueno, lle sentou moi mal aos de Córdoba, e chamaron ao gobernador de aquí, e chamaron a Vocelo, e o Vocelo se pon en contacto con Ángel que me avisara a min, non? E tuvemos que vir onde o gobernador. E Vocelo dixo-me, porque eu tiña un libro que era Apuntes para unha historia de Chantada, que era do 1903. E dixo, teño, que te basaches? Nesto que trae aquí, Formoso Labas, e tío, non o leves, onde o gobernador deixou aquí, porque se non quítanos, e despois non timos para defendernos. E claro, chama o do gobernador e tal, bueno, faime pasar, pasa a ir, despois faime pasar a min, e digo, gobernador, a onde vai este niño? E dixo de Gonzalo, no, é que foi o que escribiu o artigo. Ya me encargaré yo, que non volve a escribir usted nunca máis. E despois, claro, eu por eso, as crónicas despois, e o que escribía do Progreso, eu escribía, pero firmaba o Ángel. E o Ángel deu-me esa cobertura para que eu seguira escribindo coa anuencia de Vocelo e coa anuencia, sobre todo, de Ángel Fole. Moi triste, tristísima. Tristísima non polo que representa a Semana Santa aquí. Nunca fui moi fervoroso de todo eso. Nunca. Pero el ambiente de pena que se vivía, un ambiente de pena terrorífico. Porque primero, que parece que lo mejor que teníamos era ir visitar las iglesias, no sé, era forzado no, pero íbamos a visitar las iglesias como el gran, yo qué sé, casi como un espectáculo. Íbamos, que me parece que era el día de Jueves Santo, creo, que esto hace tantos años, que bueno. Y entonces, que muy triste, pues porque estaba todo, en los bares casi no nos daban ni nada para tomar, las cartas no se podía jugar, y si había un bar que tenías mucha amistad, te decían, allá atrás de todo, como en un rincón, y sin levantar la voz, O sea, cuidado, que además te decían que me complico yo la vida, y se la complicaba, por supuesto. El cine, pues el cine en fin, que toda la programación era cine religioso, pero un cine religioso tristísimo, todo de penitencias, de dolores, de arrepentimientos, cine en blanco y negro, claro, pero tristísimo. Y eso en cuanto al cine. La televisión, pues me parece que en esa época, porque la televisión en España, no sé si fue en el 58, por ahí cuando llegó, más o menos, claro, y eso todo ya no, yo hablo de muchos años para atrás, o sea, la televisión no. Y el cine, pues, fatal. Las películas, pues casi no se iba al cine, pues por eso. No se iba primero por la cosa económica, que también había que ir a donde había que ir. Pero vamos, mucha tristeza. Y lo que me gobernaba de aquella, pues claro, todos aliados. San Juan, sí, recuerdo mucho, y que también era una fiesta que muy alegre, porque allí donde nací, donde viví muchos años, en Casas Baratas, que todo de aquella, cuando allí era nada más Casas Baratas, bueno, Colonia Antonio Miño Seoane, y era nada más, el resto de todo era campo, o sea, desde la calle de Orense, que es hoy, que es donde nací, hasta el Club Fluvial, donde está el Club Fluvial, se veía el Club Fluvial desde la calle de Orense, o sea, era una ladera que no había ni una sola casa, ni una, se veía el Club Fluvial, con lo cual, cuando era la hoguera de San Juan, los chavales jóvenes de allí, de Casas Baratas, un día o dos antes, o tres, íbamos por las casas pidiendo leña o trastos viejos, o para quemar, para hacer la hoguera. Entonces recorríamos todas las casas, que son 50 chalés, y todos algo daban, una silla vieja, otro unas tablas, otro... Y entonces, pues con eso armamos la hoguera, con lo cual para los niños era una auténtica fiesta, aquello era... O sea, de no tener nada, una hoguera de esas, y todo, pues a la hora de quemarla, me parece que vienen siendo las 11 de la noche o por ahí, pues claro, muchos vecinos adultos, pues sí, era una fiesta muy del barrio, y nos reuníamos todos, y bueno, los niños, pues no te digo nada, siendo un niño, de aquí para allá, saltando, entrando, saliendo, y un poco como los héroes de que fuimos los que pedimos la leña, los que llevamos la leña, los que organizamos todo, estábamos un poco orgullosos, ¿no?, de que la gente mayor viera lo que habíamos hecho los pequeños, como después, cuando era mayor, pues eran los más pequeños. Y ahí se hacía una hoguera enorme, porque era enorme la hoguera.
Pero claro, que era todo campo, no había ninguna casa, nada más que las casas baratas. Y pues sí, un recuerdo gratísimo de las casas baratas. Y también alguno, como era poca gente, como no tenía nada que dar, a lo mejor pues te daba una peseta o dos, pues para que compraras algo por ahí, para sustituir su aportación. Y sí, se me quedó muy grabado el chalet de Félix Latorre, de bicicletas de Félix Latorre, que era justo al lado de nuestra casa, eran dos chalets pegados, que nos daba, era ahí donde más gozábamos, nos daba todo el armazón donde venían las bicicletas, venían armadas como una caja de madera donde venía cada bicicleta. Y entonces, claro, todo eso, cuando sacaban las bicicletas, eso o lo llevaban en casa a la cocina, que era cocina económica, o guardaban parte para dárnoslas para las hogueras. Ahí era donde más nos gustaba ir a Félix Latorre, por las maderas que nos daba, claro, daba unas maderas, muchas maderas. Y sí, un recuerdo muy grato del San Juan, mucho, mucho. Eu recordo escoitar a radio sendo neno, pois na nosa casa había unha rada, un telefunken daqueles grandes, que parecía unha máquina de mallar. Igual tiña un por un. Pero recordo unha anécdota que cando foi o Mundial de Río de Xaneiro, a nosa aparato de radio, non sei por que motivo, non funcionaba. Había un forestal, que Mejuto e chamaban, que tiña un bon aparato de radio tamén, e aquel día na casa do forestal foi unha festa. Non había onde meterse da cantidad de xente que había para escoitar os partidos da final do Campeonato de Fútbol de Río de Xaneiro. Bueno, eu recordo a unha figura que foi deste diario Progreso, que dicía todos os mediodías: bon proveito, amiguiños. Acordo a don José Trapero Pardo, que tiña unhas intervenciones na radio Lugo super bonitas. E terminaba dicindo: bon proveito, amiguiños. Aquel home que lle leín nunha última páxina do Progreso, que tamén me fai recordar a min, e me fixo profundizar como xoven que eu era no momento. Puxo un artículo que titulaba "Quen me dera ser un analfabeto". E eu dicía, pero como don José Trapero Pardo dice eso? Se unha vez leído e comprendido o difícil que é a vida e os problemas que trae, moitas veces era mellor non saber nada. Sí, como non? Vou tamén dicir unha anécdota que me recordo da aguardente. Na nosa casa collíase moita uva. Tiñamos 16.000 plantas. Entonces, un ano normal, collíase moito viño. Recordo que era unha fonte de ingresos importante, entre o que meu pai conseguía cas máquinas de mallar. E o cambio, a permuta que había de produtos do campo naquele momento, eu recordo que moita xente das aldeas viñan con un pelexo daqueles que había, que eran unha piel de cabra grande, pois traían un saco ou dous de trigo, e a cambio dixenlle a meu abuelo, que chamabanlle o Mingos, era domingo, pero xa me chamaban Mingos, teño unha muller próxima a dar má luz, cámbiame un pouco o trigo por un bombiño. Meu abuelo ríase, e sabía que a muller, aunque dera a luz, non iba a probar o viño vivía el. Pero, en fin, era unha transacción que se facía, a cambio de trigo ou de centeno, pois levaban eles para a súa casa o pelexo xeo de viño. Pero quero dicir, sobre a aguardiente, facíase moita aguardiente, estábamos destilando aguardiente 7 ou 8 días seguidos, e recordo que viñera un practicante po pueblo, era de Salamanca, estaba meu pai facendo aguardiente, e era un auténtico cheas. E chegou, que está haciendo, Antonio? Estou destilando aguardiente. A ver como é ser. E meu pai botou-lle nun vaso, unha pouca no fondo para que probase. Ele, como desprecio, como pensou que era moi pouca, colleu e tirou no lume, e non perdeu fuego na alquitara de milagro, porque se alampou enseguida toda xunta. Entón meu pai dixo: que é que te feste diar? Colleu o vaso, e daquela que estaba salindo primeira, que ten moitos grados, igual ten subido 80 grados a primeira que sale, pois case lle encheu o vaso. E foi o home de botono de penalti. Estuvo un cacho. Non foi capaz de dicir se estaba boa ou estaba mala. A miña muller conocina na aldea, conocín outras, pero
A miña muller quedou na parroquia. A miña muller foi comigo á escuela. Era máis nova, pero foi comigo á escuela. Non lle facía caso, pero despois eu tuve outra rapazada que ainda ben tempo, ainda vim do servicio, ando con ela. E con unhas e con outras, que eu así parado non me quería, asosegado non me quería. Pero, entre as mamais, as duas mamais, mira o meu fillo, e ela quedaba ya máis nova, que será máis nova. Ela máis un irmão que tuvo cura, o cura morreu da mesma enfermedade. E a mãe tamén, que dicen que non se herdan. Hai enfermedades que herdan. Entón, despois deron-me meter idea, fun para onde ela, a pequena estaba fina, porque non deixaban traballar tampouco, pero que era moi esclava, que era, bueno. E pode valer, como é tan boa xente, bueno, boa xente tamén eu era. Entón, despois, agarrei en 2 meses, me encambullaron e xuntaronme con ele. Ela daqueles tiña 22 anos, así. Eu trouxena para a miña casa, que a mí facíame falta. E era moi bon fillo. Buena non había por onde collela. Vaya que toda a familia dela era moi boa familia. E despois deixei-na quedar dun dos meus pais. Foi cando eu desplaceime a Suíza. Eu botei 3 anos, pero viña a casa, viñan dela, pero ele ainda, a mi madre ainda podía, a mi padre deixouse tamén de andar tantas feiras, entón, a ver se alarga un pouco máis, desto que hai que traer un trator, e a mi padre sempre me dicía, mira, non hai que meterse moito en fondo, que despois, se a mante é pequena, quedan os pés sin cubrir, que iso dicir non quería débito, non sabe? Se, bueno, pois, largar, un día non lle dixen nada, nada máis que arreglei os papeles, tiña os papeles arreglados e arranquei ela. E xa agora pioré para volver, pero non me pesou. Non me pesou, tiña os compañeros alá, e dixeron, pois ben, e despois traballei en 2 hoteles. Sí, botei 3 anos. Para mí foi salvar algo o corpo tamén. Porque se non andaría sempre agarrado ao arado. Ondelio tiña moi malas fulgas, sí. E era o que, eu creo que o que máis castigaba, pero tamén era o que máis nos repoñíamos nós a él, non? Porque os demais éramos, digo, máis dóciles e máis, con don Froilán éramos moi mansos, eu creo que nos amonsaba cos ceros que poñía, non? Porque don Froilán tiña unha maneira moi curiosa de calificar, non? Porque poñía moitísimos ceros, non? Daba clase de latín, como moita xente saberá, poñía moitos ceros. Bueno, daba clase de latín e el exixía un latín de alto nivel, porque, bueno, xa daquela, estamos falando dos anos 40, pois con don Xulián traducíamos a Ovidio, traducíamos a César, e traducíamos moitas cousas importantes en latín e difíciles, non? Don Froilán ponía moitísimos ceros, pero distinguía entre cero alto, cero baixo, cero alto vas mejorando, te acercas al 1, e cousas deste tipo. As noites de Reis, pois, algunhas a mitad da noite en vixilia, porque polo medo a que chegaron os reis e te viran desperto, pois, por ese medo non dormías. O sea, a Semana Santa, aquí, pois, si xa era a cidade, era triste, pois, nese momento, pechábase aínda máis a cidade, e a opresión, bueno, naqueles tempos había unha gran opresión, o que proliferaban nas rúas eran as sotanas e os caquis, non? Bueno, pois eso era o que imperaba, e chegada a Semana Santa, pois volvían a imperar os caquis da Semana Santa, que nas procesións se mesturaban. Daquela non había moitas procesións, non? Eu creo que só había unha procesión, porque despois a Semana Santa, a proliferación de Semana Santa, penso que é posterior dos anos 50, que foi Ferro quen empezou a movela, tratando de imitar a de Viveiro, que ele era de Viveiro, pero a Semana Santa eu creo que o único que había era a procesión do Santo Enterro, que era, bueno, eu que recordo da procesión do Santo Enterro, pois é esa furna onde está Cristo, que se conserva aí na Igrexa da Soledade, que era, pois, producía moito medo aos nenos, e unha especie de campanil
que iba no medio da procesión, e o himno do antigo reino de Galicia, que eu daquela non sabía que era tal, pero unha música que me sonaba ben, non? E aquel campanil, que era unha cousa que tampouco sabía o significado, e que, bueno, era moi característica, desde logo, da cidade. Bueno, eu pouco tiven, porque eu xa, eso foi en Madrid, porque eu fume novo a Madrid, entón, pois, o contacto co sexo contrario, pois era, bueno, daquela había unha separación de sexos nos estudios, había masculino e femenino, as pepas, bueno, onde estaban as rapazas víamos bastante de lonxe, e casi sempre nos achegábamos a elas en grupo, e elas tamén respondían en grupo, o sea que era moi difícil eu recordo do bacharelato cos dedos da man os que moceaban individualmente, digámoslo así, que eran do meu curso, pois 2 ou 3, nada máis, non? O resto, pois, o contacto que tiñamos era así, en grupo, que non permitía, pois, máis que eso, o jiji, jajá, e nada máis. Pois, o moceo máis individualizado, pois, para min, é en Madrid, claro. Por exemplo, daquela, en Ansián, que era o Santo Ángel, o Santo Cristo en Goián, en Piedrafita, as virtudes daquela non daban permiso para verbenas, que tiñanos como santuarios. Festa pola tarde podía haber toda a mañá e toda a tarde hasta as 10, pero de aí para diante non daban permiso para verbena, sempre que fora santuario. E había que vir o goberno civil polo permiso, que agora daios, me parece, co ayuntamento, o permiso para a festa. Sempre había, pero, verá unha cousa, sempre hai quen ten os seus amigos, pero o que metía as patas porque íballe permitir sacarlle a novia a outro. Bueno, e non lle deixaba tal, bueno, porque estaba respaldado por outros. Pero había aí que me parece que morreu, un sargento en Gomeán, e dicía, lle pasa polo cuartel, así mesmo. Eu, comigo nunca pasou eso, pero oíalle todo isto aos maiores. Pasa polo cuartel. Bueno, xa se sabía todo, lógico, é para facerlle unha chaqueta. Total, o que lle recetaba ou algo, acabábaselle os problemas. Sabe? Acabábanse os problemas, e iba ás festas e era un santo. Algo pasaba. Algo lle recetaba que aí e facía falta. Eu reconozco que fai falta. Ainda hoxe. Si, aí é paus, é caiadas, e había que nas levaba colgadas por dentro da chaqueta, e colgadas na manga por dentro. Pero eso xa se iba de pueblo a pueblo desafiados. Xa iban desafiados antes. Había un que morreu, mire, collía un pau desos que levaban nas festas para sujetar os cordos das lonas, non? Un pau, sacaba o pau e empezaba a revolver co pau, desaparecía todo Cristo. Dar voltas co pau e desaparecía todo Cristo, recórdome ben, e morreu tamén. Pero despois, claro, como había manteca, foi-se acabando. Pero en todos os pueblos había un sobresaliente, que non eran todos, por supuesto, non? Despois decían, pois fulano ten pistola. Eu recordo unha vez que fun con eles, era un revólver, tirando tiros poñendo un papel e facendo puntería. Recórdome perfectamente, pero eu xa pola edad, non? Recórdome deso perfectamente, pero
pois fulano ten pistola, fulano ten pistola, xa tiña, ou non a tiña, non o sei. Eu a primeira que vin era así de larga, me cacho na polla, e puxome aquí a mão, aquí para que me sentara. E si, tú séntate e a poñerme a mão mexei polos pantalós. E conocino personalmente José Castro Veiga, conocido como piloto. Que o mataron en Belesar, está enterrado en San Fiz, ou San Félix de Paz, ou algo así, que mataron no 65, e no 2005 levaron ali hasta fora a televisión, e todo, e digo, vou ir a lo recordarlle cando me fizo mexar polos pantalós. E fun, e entonces contaron má historia veciños dali, que enterraran nun cementerio nunha esquina desnudo, e agora están os restos ao outro lado, e cunha tapa de mármol ali, sí. Entonces, recórdome ben que había un centro de flores, e chegou ora, nadie os quería poñer. E eu collín, estaban encima dunha sepultura, e puxenas encima da súa lápida, que, por certo, saliera na televisión. E unha prima, irmá del, viume nun entierro, e dixo, gracias por poñerlle as flores a meu primo. E si, mira, que eu, como non son político, nin entendo, nada de nada, pois si, así que eso. Eu recordo de vir o primeiro radio para o pueblo, para a casa do electricista, e íbamos nada máis para oír Radio Andorra, que había moitas dedicatorias, e despois os maiores quedábanse para oír Radio Pirinaica ou algo así, podía ser, pero nosotros xa para a casa, de televisión xa por supuesto nada, pero ou non se oía periódico tampouco, aí teño era o lector. Eu, antes de marchar a Mili, había un suscrito no pueblo, e era eu o lector. E lía o gallego de Trapero Pardo como o meu, falo o meu, collera tan ben que agora non entendo.